O pasado 15 de xaneiro nacía en Pontevedra a plataforma EPA nas Aulas Galicia, un colectivo que agrupase a centos de familias, AMPAs e profesorado de toda a nosa comunidade. O seu obxectivo é claro, que a Consellería de Educación permite a instalación de aparellos purificadores con filtro EPA nas aulas dos colexios públicos galegos. A Consellería pues, le va paralizando de forma sistemática autorización. Entón, temos xente que está pois que para dos mercados metidos nunha habitación cando podían estar ahora mismo purificando pois ambientes que non se poden abrir exactamente como antes porque hai unos ventos enormes como estos días pasados e vamos, están filtrando virus, filtran virus con unos nanómetros e iso é un tema que está homologado, se utilizan nos hospitales, en oncoloxía e en infecciosos para evitar a transmisión por aerosoles, que é a gran vía de transmisión que se negou hasta agora e que realmente é a que vemos todos os días que se infecta a xente nas residencias e compañía. A plataforma asegura que a instalación destes aparellos sería unha medida complementaria ás que xa están en vigor e afirma que deste xeito minimizaríase ao máximo o risco de contagio por aerosois. Así e todo, as familias atópanse cunha actitude de bloqueo por parte da Xunta de Galicia. O triste desto é que en Murcia, en Castilla y León e en Andalucía, que son comunidades na que se goberna o mesmo partido, si permiten. Entonces, nos vemos unha discriminación e un agravio comparativo da Consellería de Educación e da Consellería de Sanidade, porque é un tema absolutamente sanitario, pues, cara aos nenos galegos. Por que nos non podemos dispoñer desta tecnoloxía que está a nosa disposición? Estamos no século XXI, non? Entón, pues, é un pouco incomprensible, non? E non hai unha razón realmente que xustifique esa decisión, non? Entón, pois, estamos indignados, enfadados, preocupados, sobre todo, non? A negativa da Xunta non responde a unha cuestión económica, xa que estes aparellos teñen un custe mínimo e, ademais, serían as propias familias as que afrontarían esta inversión. As ventaxas son todas e o precio, pois, eso, por familia, sale, non digo por persona, por familia, nos salían sobre entre 10 e 15 euros, é algo ridículo. É simplemente unha barreira máis, unha capa de protección máis a nosa disposición económica e tecnolóxicamente disponible. Entón, non usala é, desde o noso punto de vista, absurdo. O apoio a esta plataforma por parte das familias galegas continúa aumentando e, de feito, o colectivo asegura que non parará ata que a Administración Autonómica facilite a instalación dos filtros EPA nas aulas.